Alguna vez nos paramos a pensar que pasa realmente despois de dar o primeiro bocado? A comida non desaparece do prato e xa está. Non, ese só o comezo dunha viaxe fascinante pelo interior do noso corpo. Nesta análise, imos seguir ese camiño, dende que comemos ata que obtemos a enerxía que nos move. Imos descubrir os segredos da nutrición. A ver, que temos por diante? Pois primeiro imos deixar ben claro a diferenza entre comer e nutrirse. Despois presentaremos os protagonistas, os nutrientes. Veremos para que serve cada un, aprenderemos a calcular canta enerxía necesitamos e, para rematar, a parte práctica, como ler unha etiqueta para elexir mellor. Imos aló. Ben, para comenzar, imos aclarar algo que parece obvio, pero non é. No día a día usamos comer e nutrirse casi como si fosen a mesma cousa, verdade? Pois resulta que non teñen moito que ver. Imos ver por qué. E aquí vai a pregunta do millón, a que o empeza todo. Podería parecer unha pregunta sinxela, pero a resposta é a base de todo o que imos ver hoxe. Alimentación e nutrición son o mismo? A resposta, así, sen rodeos, para nada. Son procesos completamente distintos. E aquí está a clave de todo. A ver, a alimentación é o que facemos nós. É a nosa decisión. Cando escollemos que imos comer, cando e canta cantidade. É totalmente voluntario. Pero, no momento en que tragamos, acabouse o noso control. Aí empeza a nutrición, un proceso automático, inconsciente, no que o corpo toma o relevo, descompón todo e colle o que necesita. Nos eleximos a gasolina, pero o motor xa traballa só. Moi ben. Coa diferencia clara, imos coñecer aos verdadeiros protagonistas desta historia, o equipo de currantes incansables que son os nutrientes. Pensemos neles como unha cuadrilla de especialistas, onde cada un ten unha misión moi concreta e moi importante. E quen manda neste equipo? Pois a auga, sen ninguna dúbida. Ollo o dato, arredor dun 60% do noso corpo é auga. Sí, máis da metade. E non é solo para non ter sede, é a auténtica autoestrada do noso organismo, por onde circula todo o demais. E que fai exactamente? Pois de todo. Disolve os nutrientes para que os poidamos usar, transportaos por todas partes como a un servicio de mensaxería, regúlanos a temperatura. Vaya, que sen ela nada funciona. Por eso é clave non só beber agua, senón tamén comer fruita e verdura que están cheas nela. Pasamos agora aos operarios silenciosos pero vitais, os sales minerais. Estes non dan enerxía, pero sen eles o corpo simplemente non funcionaría. Son, por así decilo, os que levan a batuta para que toda a orquestra vaya afinada e ao compás. O interesante é que teñen un dobre traballo. Por unha banda, son como os ladrillos do corpo, forman os nosos osos e dentes. E pola outra, son como os interruptores que acenden e apagan miles de funcións. Pensemos no ferro para que o sangue leve oxígeno ou no potasio para que os músculos funcionen ben. Vale, pasamos á enerxía, a gasolina do corpo. Se necesitamos un xute rápido de enerxía para poñernos en marcha, aquí están os glícidos, tamén coñecidos como hidratos de carbono. Son o noso combustible de efecto inmediato. Pero ollo, que non todos son iguais. Temos os sprinters, os simples, como o azúcar da fruta, dan enerxía a un momento. E logo están os maratonianos, os complexos, a pasta, o arroz, as patacas. Estes van soltando a enerxía pouco a pouco, durante horas. E a fibra. A fibra é un caso aparte. Non nos dá enerxía, pero é como a vasoura que mantén o intestino limpo e funcionando ben. Se os glícidos son a gasolina do día a día, os lípidos, ou sexa, as graxas, son o noso depósito de reserva. É a enerxía que gardamos para cando fai falta, para o longo prazo. Pero non só iso, tamén protexen os órganos e son clave para absorber algunhas vitaminas. Claro que, como en todo, hai graxas e graxas. Temos as saturadas, que adoitan ser sólidas a temperatura ambiente, como a manteiga. As insaturadas, que son líquidas, como o aceite de oliva, están no peixe ou nos frutos secos. E, finalmente, as que hai que ter máis controladas son as trans, as industriais que atopamos en moita bolería e produtos procesados. Ben, xa temos a enerxía e as reservas. E para construir, para eso están as proteínas. Son literalmente os ladrillos do noso corpo. Con elas fabricamos e reparamos todo, dende os músculos ata a pel. O seu traballo principal non é dar enerxía, O corpo só as queima en caso de emerxencia. A súa misión é construir. Durante a digestión rompense en peciñas os aminoácidos, e con esas pezas, como si fosen legos, o corpo monta as súas propias estructuras.
O dato clave é que hai 8 desas pezas, os aminoácidos esenciais, que o corpo non sabe fabricar. Temos que conseguilas comendo sí ou sí. E para rematar este Dream Team de nutrientes temos as especialistas, as vitaminas. Necesitamos cantidades minúsculas, pero o seu efecto é xigantesco. Son como as chispas que acenden o motor, as que fan que todo o demais funcione como debe. Basicamente, hai 2 tipos. As que se disolven en grasa, como a A ou a D, que o corpo pode almacenar, e as que se disolven en agua, como a C ou as do grupo B, que eliminamos máis facilmente e hai que repoñer a miúdo. O importante é que o corpo non as produce, así que teñen que vir da comida. De aí a importancia das froitas e verduras frescas. Vale, xa coñecemos a todos os xogadores. Agora imos ver como se organizan en 3 grandes equipos segundo o que fan. Isto é super útil para entender para que serve cada cousa que comemos e como podemos equilibrar o prato. É ben doado. Primeiro, os alimentos enerxéticos, a nosa gasolina, ricos en glícidos e lípidos. Segundo, os constructivos, os ladrillos, onde mandan as proteínas. E terceiro, os reguladores, os mecánicos e electricistas do corpo, ricos en vitaminas e minerais. Unha boa alimentación ten que ter membros dos 3 equipos todos os días. Estivemos falando todo o tempo de enerxía, pero canta necesitamos? Como se mide iso? Pois mídese en kilocalorías, o que todos coñecemos simplemente como calorías. E agora ven o bo. Imos ver como calcular o noso propio orzamento enerxético diario. O punto de partida é a nosa taxa de metabolismo basal. Que é isto? Pois imaginemos o corpo como un coche en punto morto, con motor acceso pero sen moverse. É a enerxía mínima que gastamos só por estar vivos, o que consume o corpo para manter o corazón a bater, os pulmones a respirar, mesmo dormindo. É o noso consumo base. E a partir de aí, a conta é sinxela. O noso gasto total do día é esa enerxía base, máis todo o que gastamos ao movernos. Camiñar, traballar, facer deporte, todo suma. O resultado final desa suma é un número de calorías que deberíamos consumir para manter o equilibrio. Moi ben, pois xa case estamos no final da viaxe. Sabemos a teoría, agora toca a práctica, o momento da verdade, o supermercado. Como aplicamos todo isto cando temos un produto na man? Pois a clave está en saber ler a etiqueta. A etiqueta é o DNI do alimento, nin máis nin menos. Dinos todo sobre el. Pero se hai algo no que hai que fijarse de verdade é na lista de ingredientes. Ollo con isto, porque un pequeno truco, van sempre en orde de cantidade, do que máis ten ao que menos ten. Así que o primeiro da lista é o ingrediente principal. E outra cousa super importante da etiqueta. Non hai que confundir data de caducidade con consumo preferente. A de caducidade é un límite de seguridade. Despois dese día o produto non se debe consumir. Punto. A de consumo preferente, en cambio, fala da calidade. Despois desa data o produto é seguro, pero quizás non este tan crocante ou saboroso. Así que a próxima vez que collamos un alimento envasado na man, a súa etiqueta xa non será un conxunto de datos confusos, será un mapa da viaxe que eses nutrientes van facer dentro do corpo. A pregunta que queda no aire é, sabendo todo isto, que historia imos elixir que nos conte?